Bueno, moitas gracias a todos. A ver se non me tembla moito a voz, porque impón, despois de subir varias veces aquí xa, sigue impoñendo, a verdade. Entonces, bueno, moitas gracias a todos por vir aquí, a veciños, aos compañeiros por moito que levan traballado, aos amigos. Moitos xa me coñeceredes, bueno, espero que casi todos, pero eu son Érica Paz, son muller, son enfermeira, son nai e son concelleira de Espazo Común dende fai 4 anos. E vos preguntarades, a veces, supoño que moitos vos preguntastes en algún momento que é isto de Espazo Común. Bueno, pois isto de Espazo Común é un lugar onde collemos todos, porque miramos todos o que nos une e traballamos por elo. É un término medio porque os extremos nunca son bons e sempre todos buscamos o término medio e o equilibrio. Somos, como ben di o cartel, os cartéis que temos por aquí, pois un movemento social, porque somos un grupo de persoas, de xente comprometida co seu entorno. Somos de acción, porque a verdade é que somos uns cus inquietos e sempre estamos tendo que facer algo e tendo que movernos activos cas nosas inquietudes. E somos de política porque, ao fin e ao cabo, a política é a única que cambia as cousas. E despois, moitos dos que estades aquí e me coñecedes, e sodes amigos, moitos me preguntastes, por que Espazo Común? E por que te metes a este lío? Bueno, oxe, vasme perdonar, papá, pero meu pai foi un dos que me levo preguntado moitas veces por que te metes neste lío. Por que? Digo, pois porque quero axudar a xente, porque me fixen enfermeira, porque quero axudar a xente, e ese é o motivo, quero axudar a xente. E meu pai respondíame moitas veces, pois métete nunha ONG, isto da política... E digo, e é certo, é moi válido meterse a axudar a xente nunha ONG, pero eu quero ir máis alá, quero crear sendeiros que leven as persoas á autosuficiencia, á iniciativa e ao emprendemento, e á autonomía, porque é importante a autonomía persoal. E con este equipo encabezado por Pachi Vázquez, ímolo a facer. Imos a poñer sendeiros para que nos leven as persoas a ter unha autonomía individual. Porque, ímolo a facer porque, como di miña nai, filla, ti cando se che mete algo na cabeza, hasta que o consigues non paras. E, bueno, esta familia que temos aquí de Espazo Común, porque ao final conseguimos ser unha gran familia, traballar todos xuntos, fixemos todos a man, todo a man. Este partido é feito todo a man, como eso das costureiras que fan todo a man. Hasta as cartas que recibistes todos estes días foron feitas a man, ensabradas por nós, por o equipo que estamos aquí, polas familias. Nesta gran familia, se algo de Espazo Común, se algo temos en común, e valga a redundancia, que somos traballadores constantes e perseverantes. E somos bastante teimudos. E temos metido na cabeza que este pobo ten que recuperar o esplendor que en algún momento tuvo, trazar un camiño para un futuro. Non sei se recordades, seguro que moitos dos que estades aquí recordades, cando na pista vermella, a pista roja para todos, en la pista roja había un montón de chavales, de xente nova, cheo, estaban aquelas gradas así de cheas na primavera, no verao, no outono, xogando deportes, era o sitio de reunión. Non sei se recordades cando aquí había tantísima xuventude e viña tanta xuventude da fora que na calle do Concello, tiñase que cortar a rúa para que polas noites, os sábados, a xente non houbera problemas, porque estaba aquelo así, de xente nova. Non sei se salistes últimamente algunha vez un sábado ás 11 da noite. Non queda nada daquelo. Recordades cando o Carballiño era cabeceira de comarca, era referente de todo, referente para vir a practicar deporte, referente para que viñeran a estudiar os rapaces, referente no comercio, aquí viñan todos os sábados
Viña todo o mundo a comprar o Carballiño. Referente no polígono industrial e nos servicios. Pois ese é o Carballiño que nos queremos recuperar. E a partir do 28, con Pachi Vázquez de alcalde, ímolo a recuperar. Porque o que non quero é que moito se di de España que somos os que formamos e se nos van de aquí. Fuga de cerebros. Pois eu creo que Ourense está á cabeza e o Carballiño todavía máis. Eu o que quero é que cando meus nenos medren, vayan a estudiar e que irán volver, que irán estar aquí, que irán vivir aquí, teñan oportunidades de vivir aquí. Temos o AVE aí ao lado, xe, hai oportunidades de traballar onde queiramos e vivir aquí, e que sea un lugar para vivir aquí, que sexa a vila ese fervedeiro de xente que sempre foi esta vila, con iniciativas, sempre emprendedores, unha vila con alma, con vida, unha vila da que non queremos marchar, de que moitos non quixemos marchar e de que outros quixeron vir a vivir aquí hasta que se acabaron as oportunidades. Unha vila de referencia para a provincia de Ourense. Imos a conseguir todo isto, imos a recuperar o Carballiño, porque temos metido na cabeza moitas cousas. Temos metido na cabeza dar un servicio de conciliación gratuitos para as familias, para que os pais poidan ir a traballar e teñan quen lle coiden os nenos. Temos metido na cabeza un envellecemento activo de calidade de vida dos nosos maiores e ímolo a facer. Dar posibilidades e facilidades a aquelas familias onde as cabezas de familia traballan e hai xente maior, pero que quere seguir vivindo na súa casa sin ter que ir a unha residencia, nas súas casas. Hai moitos camiños para facelo, sin ter que deixar de traballar para atender aos maiores. E isto pódese facer e ímolo a facer. Porque espazo común somos, ante todo, persoas. Sobre todo somos persoas. Persoas que nos gusta coidar das persoas do Carballiño, da nosa veciñanza. Pero querémolo que se faga con opcións de autonomía e non con limosnas. Temos que dar oportunidades, porque Espazo Común chegou aquí para quedarse. E Pachi, veciños, ímolo a conseguir. Espazo Común e o Carballiño vai a continuar adiante, vai ter futuro. E como xa me estendín moito, seguro que o jefe xa me está aquí, xa me estendín moito, pero que poño o malo empezar. Pois vouvos a presentar a esta familia tan estupenda, porque ao final somos todos un montón de amigos, 27 amigos de lista, e quero vos presentar, e outros moitos, quero dicir, que están axudando por detrás e que non puxemos máis que a 27 porque non nos deixaban poñer máis que a 27 na lista, pero outros moitos máis estaban traballando e quero vos presentar a nosa familia de Espazo Común.
E agora vou vos a dar paso a un compañeiro que é incansable. Eu digo ás veces que é o motor incansable deste partido, traballador e compañeiro de todos os seus compañeiros. O número 2 de Espazo Común, Adolfo Nogueira. Moi boas a todos. A ver se son capaz de ler sin isto que non me afago a elas aínda. Bueno, certamente, como dixo Erika, é moi emocionante ver isto así, ata a bandeira, como se soe decir. Isto fainos a todos, bueno, por suposto, sentirnos felices e, por suposto, emocionarnos porque, como digo, é moi gratificante. Eu xa levo algúns anos nesto da política local. Os días como hoxe son moi fermosos, son días que se lembran, son días que quedan na memoria e son días nos que vos estamos agradecidísimos por estar aquí hoxe apoiándonos. É certo que hubo días duros para chegar aquí, hubo días moi difíciles, días nos que verdad, Pachi, seguro que a ti che pasou centos de veces, pensa, eu que fago aquí? Non estaría máis tranquilo, pero non. Ao final, sempre gaña o mesmo. Gaña o amor que lle temos a este pobo, o amor que lle temos ao Carballiño, e todos os esforzos que fagamos para loitar por el son poucos. Pódovolo decir e asegurárvolo que iso é o que pensamos todos os que estamos aquí agora. E é o que precisa este pobo, é o que precisa o Carballiño. Nós imos a deixarnos a pel se temos a oportunidade, a partir do domingo, para recuperalo, para que o Carballiño vai adiante. Mal que lle poida pesar algúns, sinto moito. Vamos a seguir esforzándonos e vamos a seguir sendo nos mesmos, porque Espazo Común é o presente e é o futuro do Carballiño, que ninguén teña a máis mínima dúbida ao respecto. Mirade, nós non vimos aquí a contarvos películas, non vimos a contarvos un montón de cousas, senón que vimos hoxe a comezar aquí a escribir xunto con vos un guión, o guión do futuro do Carballiño, o guión que vai ser a semente do que queremos que sexa este pobo nos anos vindeiros, do que lle queremos deixar aos nosos fillos. E iso é o que temos que empezar a construir hoxe. Gracias ao apoio de todos vos, estou seguro de que vamos a poder facelo. Non somos un invento casual. Non somos un invento de última hora que, bueno, acordou agora con 20 fotos, uns cuantos selfies e tal, que descubriu cales son os problemas do Carballiño nestes últimas semanas. Non somos eso. Ni sequera, bueno, vemos con admiración e con agradecemento que algúns fixaron o seu programa electoral prácticamente mirando todas as mocións que levamos a pleno durante estes 4 anos e recollendo as nosas propostas, o cal, bueno, pois é de agradecer porque significa que algo fixemos ben e que debíamos ter razón en moitas destas cousas. Tampouco somos un partido político deses que se lembra dos veciños só unha semana antes das eleccións, dos problemas sociais, non. Nos temos claro que iso é cousa deste chaval que di que é o rei do asfalto, pero nos non imos traballar desa maneira, nin imos pensar en asfaltar pouco menos que hasta o campo de fútbol a última semana. Non. Hoxe remata unha campaña electoral na que demostramos que nós non vimos a enganarvos, nós non vimos a contarvos cousas e a esquecernos de todos vos durante 4 anos para, cando nos volva a facer falta o voto, volver a chamarvos para que veñades aquí. Non, nós non traballamos así. Nós queremos estar ao vosso lado, axudando, sendo útiles, traballando polos veciños. Eu creo que isto quedou moi claro, e é un orgullo agora para min especialmente, porque estou aquí, pero sei que para todos os compañeiros, ver hoxe aquí a moita xente co que traballamos, a que intentamos axudar cos seus problemas, os veciños da Rúa Ourense, as traballadoras do asilo, os compañeros da Sifica, e podería nomear a moita xente coa que estuvemos traballando codo con codo e a que estuvemos intentando como decía, resolverlle os problemas que outros en moitos casos lle crearon gratuitamente. Agora algúns din que van facer todo, o que non foron capaces de facer en 4 anos, pois agora parece ser que sí, agora desta vai, tranquilos que esta vez xa imos arranxar o ruarense xa, agora é inmediato. Imos arranxar o contrato de auga, tamén imos poñer unha brigada no parque, despois de 8 anos, agora acórdanos. Tede claro que os que formamos Espazo Común non vamos a traballar desa maneira. Eu quero ser moi breve porque o que estou seguro que ides escoitar a quen vides escoitar, creo que para todos é un placer seguir tendo a Pachi aquí ao frente do equipo, ao frente do canón.
Estou seguro, Pachi, estou completamente seguro de que se o pobo do Carballiño nos dá a oportunidade, contigo a cabeza, por suposto, imos de cambiar o rostro a este pobo, imos recuperar o seu esplendor, imos recuperar un Carballiño que todos desexamos. Este domingo o Carballiño ten que facer unha escolla, ten que escoller entre parálise ou crecemento, entre futuro ou retroceso. O Carballiño ten que escoller entre titulares ou feitos, ou deixar todo palmés ou resolver os problemas. Esa é realmente a elección que ten que facer o Carballiño este domingo. E aquí hai quen sabe facelo, porque xa o demostrou. Aquí hai unha persoa que sabe perfectamente como se traballa nun concello, que sabe perfectamente como hai que levantar un pobo, demostrou xa que ten a capacidade, creo que el non ten que demostrar nada a ninguén. Eu creo que, ademais de todo eso, que é moi importante, ten gañas, ten ilusión, ten equipo, é o home que vai cambiar o Carballiño por fin neste domingo co voso apoio. Doulle xa a palabra ao próximo alcalde do Carballiño, Pachi. Bueno, moitísimas gracias a todos que estades aquí. A estes días, ayer e antes de ayer, oí eu, Pachi, a xente xa non vai aos mítines. Claro, vendo os outros non, o noso, ben, veño. Moitas gracias, amigos. Os mítines vai a xente que quere ir aos mítines. Claro que vai. A vosa presencia aquí é importantísima, é fundamental, porque nós sabemos moi ben o que queremos, pero se non estades vos, non hai maneira de conseguir as cousas. Eu quero agradecervos a confianza, o tempo que nos prestades escoitándonos, porque queremos que participedes de nós, da nosa ilusión, das nosas ganas de cambiar e das ganas que temos de que o Carballiño volva a ser un millor Carballiño. Carballiño é un gran pobo. Carballiño probablemente é o pobo do interior de Galicia que ten máis vida, que ten máis puxanza, que ten máis forza. Pero estes 4 anos, como di un amigo meu, o Carballiño pasoulle como o reloj do ayuntamiento. Quedou parado. Está parado. Desde que se xubilou o do Gerardo, non houbo quen lle dir acordo co reloj. Mirade, sigue na mesma hora, verdad? E iso eu creo que reflexa magníficamente o goberno do Carballiño dos últimos 4 anos. Desde o respeto personal que hai que ter a toda a xente, ao alcalde, a todo o goberno, mira que é difícil facelo peor. Mira que é difícil poñer de acordo a todos que este goberno é un desastre. E mira que é difícil poñer en Carballiño de acordo a xente a hora de que decida que ten que haber un cambio. O que estamos vendo hoxe aquí. Se había xente que ainda non tiña claro se iba a haber cambio no Carballiño ou non, hoxe, co voso apoio, quedalle claro a todos que o domingo vai haber un cambio importante no Carballiño. E a xente... E algúns... Claro, algúns do goberno dijeron, oye, pero por qué? Por qué hai que cambiar? A ver se despertan. Cambian porque está todo o mundo aburrido e desencantado. Cambian porque a xente está farta de mentiras. Está farta de contos. Home, o que goberna nunca pode facer todo. Pero entre facer todo e non facer nada, hai un término medio, que é ir facendo todo o que se pode. Preguntade a xente, vos falades, vos sodes o Carballiño. Vos os que estades aquí sodes o Carballiño. E non compre ir moi lonxe para saber o que está pasando. Vas a Cabanelas, ou a Vanga, ou a Bagarelas, ou a Fontao. Estes días, nós fomos 4 anos, pero estes días fomos máis. E non fai falta que fales ti. Xa falan eles. Menos mal que ven alguén por aquí. Menos mal que ven alguén por aquí. Por qué? Porque... Bueno, eu digo unha frase que sona así un pouco rara, pero oína tantas veces estes días que a teño que repetir. Home, Pachi, é que desde que te fuches ti,
Aquí non volveron pisar. É que non miraron pa nós. O outro día, unha asociación de veciños quixo reunirse no local social e para entrar tuvo que ir un cudarbrazadora para quitar as ervas que non daban entrado. E quen di eso, di como vai estando todo, pero non é a xente que vive no rural, é a xente que pasea polo parque. Oye, Pachi, tío, como? Pero ti viches como teñen o parque? Oye, mirade, vistes como teñen o río? O río. Que canta xente daría o que fora por ter un paseo do río como ten o Carballiño, que costou casi 3 millóns de euros. É que só tiñan que fazer unha cousa, limpialo. Non. Pero claro, como van a limpiar? Quen non vai limpiar? Botaron a toda a xente dos servicios públicos. Botaron a xente de aí. É o único concello de España que vota aos traballadores do seu pueblo e contrata empresas de fora para manteñer o Carballiño. Hai alguén que entenda eso. E depois tens que escoitar cousas, dinxe, claro, é que non hai plazas. Vamos a ver, pero fomos mirar, non hai plazas. Vacantes da Brigada de Obras, 9. Vacantes de servicios públicos de limpieza, 8. Vacantes de servicios sociales, 3. Non, o que non queren é contratar a xente. Queren contratar empresas. Cada un que pense polo que é. Cada un que pense polo que é. Mirade, eu teño que agradecervos a todos que nos dedes a oportunidade de falar, de estar aquí, pero quero dedicarlle un minuto a agradecerlle a xente que está en este equipo. Nos, a mí parece un pouco chulo ser o equipo A, pero desde logo somos o equipo B. Somos un equipazo. Somos un equipo potente. Que me gustaría darlle un abrazo e dicirlle a todos, a cada un, o que sinto por eles. Non podo, somos moitos, somos 27, de Érica, de Adolfo, de todos, Inma, Gonzalo, pero eu quero significalo en algunhas persoas que quizás son o máis novedoso deste equipo. Non digo máis traballador, que somos todos, pero máis novedoso. Eu quero darlle unhas gracias moi especiales a xente, no noso candidatura vai xente que vive ca xente, xente que está en asociacións culturales, deportivas, xente que está axudándolle a xente, no asilo, no campo da feira non se pecha, nos colectivos veciñales. É xente que se dedica a axudar a xente. Eu permitideme que lle dé un abrazo moi especial a un membro da nosa candidatura, ten un nombre un pouco raro, Paco Terrible, o noso Paco. Pero bueno, eu no único que non coincido con el é no que lle puxo de terrible, porque está un pedazo de pan. Isto é un home que só está sempre axudando a xente. Gracias, Paco, gracias. Porque sei que o vives, é que estás con nós, é que vas buscando o que a ti non che fai falta, vas buscando axudarlle a xente. Quero dar grazas tamén a unha persona que sabe moito de política, que tamén quería deixar a política e irse para casa, e xin, Fran, non te podes ir para casa, tens que vir para o Carballiño, tens que estar con nós. Un home que foi alcalde 8 anos, un home de referencia na política rural galega, un home que foi vicepresidente da Federación de Municipios de Galicia, portavoz da Diputación. Fran, como te vas ir para casa? Fai falta no Carballiño xente como a ti, xente que nos axude a sacar adiante este pobo. E vou tamén falar de outra persona que, a verdad, vos lo sabedes xa. O Carballiño de hoxe non é o Carballiño de hai 10 anos, nin de hai 15 anos. Hai un Carballiño novo, afortunadamente novo. Un Carballiño donde os carballiñeses xa non naceron no Carballiño, naceron en Venezuela, en Colombia, en Ecuador, na República Dominicana, en Panamá, en Perú, en Chile. E eses novos veciños do Carballiño son os que enchen os nosos colexios, cos seus nenos, os que enchen as nosas calles, os nosos negocios. Ese novo Carballiño representámoslo na nosa candidatura
en Kenia. Moitas gracias, Kenia, por estar con nós. O Carballiño precisa xente e precisa seguir axudándolle aos compañeiros como nós. Cando íbamos nós a Venezuela, agora ven Venezuela aquí. E cando meu pai iba a Suiza, agora veñen outros aquí a axudarlle. Hai cousas que son injustísimas. E me contaba o colectivo, e oiga, vos non sabedes que pasan cousas que dicen, unha persona ven de Venezuela ou de calquer país e danlle unha residencia, pero ten que estar 6 meses sin traballar. Ten que estar 6 meses sin traballar. E para facer os papeles, teñen que estar chamando a subdelegación do goberno e só collen o teléfono un día ao mes. Está toda a provincia chamando un día ao mes e hai familias que están 5 chamando todo o día e non lle collen o teléfono. Ese non é a España que nos construímos. Nos queremos unha España que lle axude a xente a vir, a traballar, a integrarse. Vamos a ver, hai reto demográfico ou non hai reto demográfico? Fan falta xente ou non fai falta xente? Temos que incorporar persoas ou non temos que incorporar persoas? Kenia, gracias. Gracias. E habrá unha concellalía para a ciudadanía exterior, para a xente que ven para axudarlle a tramitar papeles, a vivir con dignidade no Carballiño. E por último, permitideme que lle dedique un minuto, e presumir non, o seguinte. A candidata máis nova de España que vai ás municipales, a Nayeli. Gracias, Nayeli. A Nayeli, bueno, rífana todos os días. Oye, Pachi, mira, somos de 4 Televisión, somos de Antena 3, somos de New Radio de Barcelona, somos de la Copa de Madrid, de Español. Podíamos hablar con Nayeli. Sigue eu, Nayeli ten exames, deixa de estudiar. Que aprobe os exámenes e que se dedique, pero Nayeli, gracias, moitas gracias. Ti representas un soplo de aire democrático, unha implicación de xente nova que dice non podo estar mirando, hai que mollarse. E deso vai isto, amigos, de mollarse. Vai de mollarse porque os problemas do Carballiño están aí, non nos inventamos nós. Eu vin os programas electorales do resto dos partidos, vin o do alcalde, o do goberno do alcalde, e vin o programa, xa lle dixen, el diseñador, Paco, non le vas ter moito traballo, e logo, fotocopiaches o de 4 anos, como non fixaches nada, é o mismo. Sigues dicindo as mesmas cousas que tiñas que dicir antes. Vin o do PP, e xame, benvidos ao club. E logo, todas as mocións que nos levábamos ao pleno e votábades en contra, ahora levadelas vos no programa electoral. E dixe, bueno, por lo tanto, nós non fixemos un programa electoral, porque os programas electorales é como unha carta aos Reyes Magos. Veña, aí vai, ponlle. Papel pode con todo, pero o papel non garantiza nada. O Carballiño ten problemas, e nós temos que estar aquí e poñer en marcha o novo Concello, e para empezar, se diéramos arreglado os problemas que ten o Concello en este momento, xa eran 4 anos que serían espectaculares. Que hai que arreglar? Total, nada. Nos chamou a Xunta e dixo, oiga, miren, hai 8 millóns de euros para facer un centro de salud. Vale. Que temos que facer? Ustedes nada, non teñen que poñer un peso. Só teñen que facer unha cousa. Cal é? Dennos un solar. É que non temos solar. Pero como non temos solar? Empezaron a liala, a meterlle para arriba, a meterlle para baixo, e como o alcalde, como o goberno, se quere sempre lavar as mãos, e mire, aí llevan 4. Home, 4 non lle pedimos, pedimos un. E que fixeron? Colleron un solar, que é o da estación de autobuses, donde decía o que nos mandaron, un solar de 5.000 metros cuadrados. Home, non sabrán medir. O da estación mide 2.000. Cal é o problema? Aí non cabe. É que non cabe. Non é dicir, a min me gusta aí, a min non me gusta aí. Home, a min ni me gusta ni me disgusta. Se coupese, dixen, pois veña, é que non cabe. Os que ides a Lalín, os que ides a Santiago, pasade por Lalín, mirade, iso é un pedazo do centro de saúde. E o futuro da sanidade da xente de Carballiño pos próximos 4 anos depende de que o lunes aparezca alguén dirixindo o Concello
que a primeira chamada que fai é dicir: hola, bons días, conselleiro, son o alcalde de Carballiño, temos que falar. E de que temos que falar? De que hai que buscar unha nova ubicación amplia, cómoda, donde se poda aparcar, donde se poda ir a pé e donde queden as bases para o futuro do Carballiño. Non, é que a Xunta, a Xunta ten 8 millóns de euros. Están pendientes para nós. E non vale dicirlle tonterías. Non, mira, en Carballiño hai máis de 40 personas que van a diálisis a Ourense todos os días. E que hai que atendelos no Carballiño. E hai que ter resonancia, e hai que ter instalacións, e rehabilitación, e pediatras, e todo. Pero hai que ter onde metelos tamén. Que non temos onde. Por lo tanto, non é un debate, aí vai. Non, claro que queremos. Pero que non pode o Carballiño querer ser unha gran vila e dicirlle á xente que vai a vir que non temos un servicio sanitario garantizado para os próximos anos. Claro, e agora cando falábamos estes días, dixo, non, es que yo tamén vou a hacer instalaciones deportivas. A ver, como é posible que o Carballiño, os nenos do Carballiño, teñan que xogar ao pabellón de Maside? Como é posible que no campo da Uceira ten mellores instalacións Salamonde no Concello de San Amaro co Concello de Carballiño en campos de fútbol? Como é posible que o pabellón de arriba, que ide velo, as silvas suben por el arriba, que é un escándalo, hoxe, non digo outro día, que ten goteiras, que non funcionan as canastas, que non está homologado o suelo. Non vos quero falar xa de equipos de atletismo, que Carballiño ten uns equipos punteiros, ou de ciclismo, andan os pobres monta arriba, monta abaixo, non mira nadie para eles. Pena a cobertoira está como se a bombardearan fai unha semana. Non volveron ali para nada. Pero ahora din, non, pero imos invertir. Non, en 8 anos, 0 euros en inversión. Entón, por que a xente quere cambio? Porque a xente está aburrida. Porque os pais ven que van a xogar ao campo da Uceira e non teñen nin onde sentar os nenos en un banco de madeira. Que cando van a outros campos de fútbol de cidades moito máis pequenas, veñen alucinados. Oiga, vaya campo ten Carballedo aí ao lado en Lugo, vaya campo, vaya instalacións. Por tanto, claro que fan falta cousas. Cando ti eres alcalde, nadie espera que fagas milagros. Pero que non espera nadie tamén é que vendas o teu pueblo. E no debate do asilo de Carballiño, este goberno vendeu ao pobo do Carballiño. Vendérono. Os que somos maiores, nos que me incluyo, porque tamén por novos, ser maior é un título que non chega a calquera, E os que somos maiores, do que me sinto moi orgulloso, vivimos de pequeniños como o asilo era a institución máis respetada do Carballiño. Como andaban por os pueblos pedindo para darlle de comer a xente que a necesitaba. Como iban polos bares recoller as borras do café para facerlle café aos ancianos. Como pedían o que fose durante 120 anos. Hasta que fai 3 anos chegou alguén e lle dixo que se tiñan que marchar. Non se foron porque non había vocacións, non. Directamente votáronas. E por que as votaron? Porque había uns intereses, edificios en Madrid, diñeiro. Non é porque non houbera cartos. Cando se van as monxas, na conta corriente do asilo había máis de 1,5 millón de euros. Non era un problema de necesidade. Era un problema de que alguén se quería quedar con esta institución. E os hermanos Prieto, invítovos a que leades o testamento, é moi bonito, 1913. Pero hai unha frase que é a principal. Declaro herederos de mi fortuna a los pobres de Carballiño. Nin o alcalde, nin o concello, nin o obispo, nin a iglesia, os pobres do Carballiño. E eses son os que teñen que heredar. E estes días, eu quero felicitar
a plataforma de defensa do asilo, había un homiño en necesidade que vivía tirado nunha esquina, que non tiña nada, e foron e levaron e dixeronlle, mire, home, habrá os pobres, máis que este non creo que haxa outro. E levaronlle ao asilo e pecharonlle a porta, e dixeron, non, aquí non. Aquí non. Ese non é o que dixeron os hermanos Prieto. Por iso que seguiremos luchando. Tuve unha chamada que me fixo moita ilusión de alguén da congregación das hermanitas. Non digo por non meter un lío. Sabedes o que me dixo antes donte? Pachi, fuerza que queremos volver para Carballiño. Queremos estar aí. Queremos volver. Elas teñen residencias en todos os sitios, en Ourense, en Ribadeo, en Viveiro, en Santiago, en Coruña, en Betanzos, en Pontevedra. Quen nos contou un conto de que non había vocacións? O que había que votalas. E quen firmou para votalas? Non quería hoxe facer alusións, pero foi Paco, o alcalde. Ese sí que firmou para votalas. Por lo tanto, dicía a primeira chamada ao centro de salud, home, a segunda será chamar as hermanitas e dicirlle xa estades moito máis cerca de volver para o Carballiño e vamos a tratar de que veñan. Mirade, hai tantas cousas das que falar, pero eu sei que o tempo apremia e eu non vos quero aburrir. Temos que construir de novo o Carballiño. Porque o Carballiño ten forza, ten potencia. O Carballiño está, como decía o do chiste, onde ten que estar. No cruce de camiños. A xente quere vir ao polígono empresarial a poñer empresas de logística, pero non hai un metro cuadrado. E todo o que nos están contando de que o parque xa está, é mentira. Non hai auga. Temos que facer grandes depósitos de auga, superar evaluacións. E cada día temos que saber que o reloj vai funcionando para que veña un novo parque empresarial. E temos que axudarlle a xente nova a facer nidos de empresas e a promocionalos. A ver, habrá quen lle guste o pulpo tanto como a min, máis non. Pero Carballiño vive de algo máis que do pulpo. Nós temos que ter empresas, temos que ter negocios, temos que ter suelo industrial, temos que ter moitas cousas e temos que traballalas. Eu sei que un dos problemas máis grandes da xente, a xente cree que ser alcalde, vou facer unhas escaleras mecánicas, non. Vamos a empezar por unha cousa, vou ter o pobo limpio, vou barrer as calles, vou a ter o parque limpio, vou a ter as aldeas limpias. Dicía, invítovos, aquí hai xente de Arcos, non? Invítovos a que vexades o programa do Partido Socialista. Haremos un parque infantil cubierto en Arcos. Bueno, podían empezar por cortarlle as ervas ao que xa teñen, que me cubren por encima de min. Había que empezar por manteñer o que teñen. A ver, alguén ten unha xoia máis bonita? Hai algunha cidade ou Galicia que teña un parque como o noso de 20 hectáreas no medio do casco urbano? Nadie. Como teñen? A monte. Pero ahora xa non é que este a monte o de dentro. Ide mañá e mirade como está a entrada do parque. A monte. Abandonada. Con buratos. Non pasan nin por ali. Por qué? Porque non teñen xente. Desmantelaron o concello. Hai que reconstruir os servicios públicos deste ayuntamiento. Hai que contratar xente e ter personas que se encarguen da limpieza. Agora, sempre hai unha práctica que facían estes bueno, mira, a hora das aldeas, eses non lle fagas caso. Mira, eses deixos. 4 anos. Fagas moito caso, aí vive pouca xente. Eses imos a última semana. Cortámoslle as ervas e botámoslle 2 cubas de hormigón, eses pican todos. Esa era a teoría. Claro, non. A xente está indignada. O noso medio rural, somos un concello pequeno, somos un concello ben comunicado, necesitamos que haxa unha brigada todo o ano 4 anos, que esa brigada, como hubo algún día, solo se dedica a atender aos nosos veciños do medio rural, limpiando, asfaltando, iluminando e dándolle seguridade.
É certo que cada día quedan menos, pero temos que axudarlle a que cada día sean máis. Hoxe a xente que vive só nas aldeas non ten transporte. Bueno, hai unha proposta que eu quero que sepades, que é, se nós ganamos, e eu son alcalde, vamos a tratar de chegar a un acordo cos taxistas para que, polo menos, todos os martes e todos os xoves, que é cando hai que vir ao centro de salud, facer analíticas e todo, gratuitamente se podan traer e levar a xente para vir ao Carballiño, para que podan vivir. A xente nas aldeas, é certo, faise maior, chega un momento que non poden conducir, sempre teñen que estar dependendo de alguén e ao final acabanse vindo para o Carballiño. Non, temos que axudarlle a vivir nas súas casas. Iso é axudarlle a xente a conciliar. Outra pregunta, alguén se preguntará, diga, oiga, decía yo esta mañá nun debate, oye Paco, e a ti non che chama a atención que salga un autobús con nenos do Carballiño todas as mañás para ir ao colexio a Cea, outro para o Irixo, outro para o Borás, outro para San Amaro, outro para Masí, dixen, ti como alcalde eso non che chama a atención. Claro, por que se van? Primeiro, porque no Carballiño non se lle están dando servicios de conciliación á xente. Segundo, porque os horarios de conciliación de Carballiño son claramente insuficientes. Terceiro, porque eses ayuntamientos están facendo unha cousa moi ben, axudanlle económicamente, danlle diñeiro para os libros de texto. Unha familia, tal e como están as cousas, darlle 100 euros por neno, que é o que eu me comprometo, 100 euros por neno a principio de curso para que axuden a comprar libros e material escolar, hai que facelo. Por que? Porque fai San Amaro, porque fai Boborás, porque fai Cea, e quen non o fai? O Carballiño. E depois preguntamos por que se nos vai a xente. Mirade, eu sei que podría botar aquí hasta mañá contando vos cousas e falando de cousas. O Carballiño ten moitas oportunidades agora. O Carballiño está a 15 minutos, 20 minutos de Ourense. Están chegando miles de personas no AVE que veñen de Madrid, veñen de Valladolid, veñen de Zamora, e queren vir a Galicia. Para eles, vir a Galicia é que queren vir. Queren vir pasear, queren vir comer, queren vir aos balnearios, queren vir ver a nosa natureza, o noso románico, o noso arte. E chegan a Ourense, porque xa chegan en 2 horas e cuarto, desde Madrid. Pero cando chegan a Ourense, non collen cara ao Carballiño. Vanse para Ribeira Sacra, vanse para Allariz, vanse para outros sitios. Queremos inyectarlle a economía ao pobo. Hai que potenciar a comunicación con Ourense. Hai que vender en Madrid os nosos paquetes, a nosa gastronomía, o noso termalismo, as nosas rutas, o noso sendeirismo, a nosa cultura. Iso é ir buscar negocio. Un alcalde non ten que estar sentado ali esperando a ver quen ven. Un alcalde é o comercial que sale fora e consigue que veña a xente aos nosos negocios, aos nosos comercios, que consigue que as cousas se poñan en marcha. Eu non me gusta falar de prometer cousas porque descubrí unha cousa. Cando falas e prometes moito, despois é difícil andar pola calle. Porque a xente en canto te ve dixe, oye, ti de aquí moito, pero do outro nada. E hai que saber moi ben o que se di. Nós temos un proxecto que vos invitamos a participar en el e que temos que construir. Nós chamámoslle, está aquí atrás, Proxecto Carballiño 2030. As cousas importantes non se fan nunha semana, nin un mes. As cousas importantes dá traballo facelas. Encauzar o río Carrás e facer un paseo por o río Carrás dá traballo, pero hai que facelo, porque o Carballiño ten que medrar hacia Señorín, o Carballiño ten que medrar hacia o Carrás, hacia a Rúa de Ourense. E cando fagamos ese encauzamento e ese paseo, poderemos incrementar a edificabilidade para que veña xente para aquí. O Carballiño necesita unhas entradas. A xente cando ven de Ourense, o primeiro que entra é por a Rúa Ourense. Dios mío. Ou os que entran por a Rúa de Ribadavia. Podemos manter a entrada de Ribadavia? Non. Dá traballo? Pois habrá que facer murallós, habrá que anchar, habrá que facer aceras en Partovia.
E todo non se vai a facer ao mesmo tempo, pero hai que poñerse e leválo para diante. Seguro que se me olvidan 1 millón de cousas. Estou pensando solo en unha das personas, en un grupo de personas que o leva pasado mal. Estes 4 anos foron difíciles para todos, pero para uns máis que para outros. Pandemia, problemas. Hai un colectivo que se chama Ardifica, e que neles quero representar os problemas do Carballiño. Cando eres alcalde, tens que axudarlle a todos. Pero hai xente que o precisa moito máis cos outros, porque xa teñen moitos máis problemas co resto. Ardifica leva loitando por ter un local social 4 anos. E o Concello ten vacíos locales sociales. Pois non foron capaces de garantizar e dicirlle aí tendes un local, e tendes financiación, e tendes axuda. Por qué? Porque é unha asociación que traballa, que busca a calidad de vida para os seus asegurados, para os seus afiliados, e que o Concello o primeiro que ten que poñerse é a facelo. Por iso vos quero decir tamén, en canto cheguemos aí, acabaron os líos, acabaron os problemas, vamos a arreglar eso en unha patada, porque é de injusticia. Bueno, para rematar, eu só vos quero dicir unha cousa. Vamos, sí, vamos. Non digo vou nunca. Por qué? Porque un solo non vai a ningún sitio. Para ir, fan falta votos. Para ir fai falta ganas. Para xuntarnos fai falta ter ilusión e creer que podemos facelo. Todo o que vos dixen e todo o que falamos e todo o que vai en este papel que vos dimos a todos está moi pensado. Non é unha carta aos Reyes Magos como a outra. Se poderían poñer moitas máis cousas? Seguro que sí. O mellor, ademais desto, podemos facer moitas máis cousas? Seguro que sí. Pero, polo de pronto, hai que empezar por onde hai que empezar. E o domingo é o día clave. Os problemas arréglanse falando ao principio, pero despois arréglanse votando. Arréglanse cando a xente decide tomar parte por unha postura. E non podemos dicir, bueno, xa verá quen non arregle. Non, o temos que arreglar nós. Os de fora do Carballiño non lle preocupa o que nos pasa a nós. O centro de salud, o que dixo onde vai o sitio, ese, ao cabo dunha semana, non lle acorda ningún de dixo. El non é o seu problema. Pero os que van a vivir aquí os próximos 40 anos van a sufrir unha mala decisión. Por lo tanto, os quero invitar a todos a xuntarse, a apoiarnos. E dices, bueno, é porque a vos, porque os outros tamén, por volvo a dicir unha cousa que a mellor non sona ben. Os únicos capaces de producir un cambio real e potente no Carballiño somos nós, somos os de Espacio Común. Somos os que non temos a nosa finca política non ten marcos. Dicía hoxe un candidato, yo me voy a votar a mí mesmo e me da igual. Non, nós non temos marcos, nin por un lado, nin por outro. O noso único marco chámase o Carballiño. E falaremos con quen haxa que falar. E negociaremos con quen haxa que negociar. E buscaremos o máis importante, para cada problema, unha solución. Outros levan 4 anos, e eso fanlo genial, porque hai que reconocerlo, fanlo genial é, para cada problema, unha disculpa. Cando non é culpa dos técnicos, é culpa dos funcionarios, é culpa da empresa, non, a cada ano se disculpas. Hai que mollarse, hai que votarse, e iso é o que vos quero pedir agora. Vos quero pedir que non só nos apoyedes co voso voto, vos quero pedir que en estas horas que quedan de reflexión e transmitades a xente, e vos lo pido por favor, que somos moitos homes e mulleres do Carballiño que non nos resignamos, que queremos ver o Carballiño outra vez onde ten que estar, que queremos presumir do Carballiño, que queremos que cando nos ven a visitar a xente, as nosas calles estén limpias, o noso parque sea modélico, o noso río este precioso,
As nosas instalacións deportivas, cando ven xente, campeonatos, hai que traer moitos campeonatos, porque veñen familias, move a economía, pero que cando veñen non digan, joder, como teñen isto. Vaya instalacións, senón que digan, menudas instalacións deportivas teñen os do Carballiño. Mirade, estaredes todos dicindo, e con que o vamos a facer? Non, a ver, xa sabedes o que dixo o actual alcalde. Dixo, dicíamoslle, Paco, pero home aí, Paco, sí, non vos vou a deixar ningún peso, non vos vou a deixar nin un euro. Pero o máis importante non é eso. O Carballiño ten recursos. A Xunta, lle mando un mensaxe desde aquí, a Xunta é de todos os galegos. E lle pido á Xunta que dunha vez mire po Carballiño, que nos últimos 12 anos non mandaron un euro para este pobo. E teñen que mandarnos recursos porque nos tocan. Fondos propios. Mirade, este goberno gastou nestes anos casi 100 millóns de euros. Alguén viu onde están? Non. O Concello pode gestionar facilmente 16 millóns de euros ao ano, que é o orzamento do ano pasado. Cando faz ben e sabes en que queres gastalos, 16 millóns de euros renden moito. E se en vez de darlle a empresas, hombre, sabedes que é unha cosa que se chama procedimiento negociado. O alcalde pode invitar a 3 empresas para que fagan unha obra. Todos os procedimentos que negociou o alcalde, o 95% eran empresas de fora do Carballiño. E as empresas do Carballiño non se lle deu prácticamente ningún sola obra. Por lo tanto, hai recursos, hai diñeiro, sabemos as necesidades, sabemos como facelas, pero só nos falta unha cousa, que o Carballiño se implique en ese cambio, que vos vos impliquedes en ese cambio, que cando salgamos daqui vos decía que ainda hoxe falemos, oye, hai que empuxar, hai que axudar, e non teñades a máis mínima dúda, non lle teñamos medo ao futuro, non lle teñamos medo aos cambios, vai ser un cambio tranquilo, vai ser un cambio para mellorar o que está mal e para respetar o que está ben. Non é un cambio nin de política nin de partidos, é un cambio para conseguir o mellor Carballiño que podemos desexar. Eu emplazos a que collades as papeletas de Espazo Común o domingo, que enchades as urnas e que a partir do lunes vos podo garantizar que eu, pero ademais de min, todo o noso equipo, imos a deixarnos a piel, imos a traballar como sabemos traballar, imos a estar pendientes solo deso, e non vai haber un minuto de descanso hasta que teñamos a sensación de que non vos fallamos e que non vos defraudamos. Temos entre todos que construir o mellor Carballiño e temos que facelo votando a Espazo Común o domingo. Moitas gracias, amigos, e ánimo a todos.